A carpa das actividades da Feira do Libro de Lugo quedouse pequena para escoitar a lectura dos relatos premiados no 10º Certame Internacional de Contos escrito por persoas con discapacidade mental e convocado pola Fundación ANADE. Os encargados de poñerlles voz, coñecidos persoeiros do mundo da política, da cultura, comunicación e do deporte lucense. O conto que eu lin a min pareceme precioso, evidentemente ten algún defecto de estrutura, pero a idea é magnífica e ademais ten unha cousa estupenda, e é que non é o príncipe quen libra a princesa, senón a princesa quen libra o príncipe, xa era hora, non? Una mujer fabrica pompas de jabón en una plaza. Las niñas saltamos para cogerlas y las pompas se deshacen, mojando nuestras caras y manos. Son as 30 historias seleccionadas entre 800 traballos presentados de persoas con discapacidade de toda España e de países hispanofalantes, como Cuba e Argentina. Do xurado nacional formaron parte personalidades do mundo das artes e da cultura como Boris Izaguirre, Manuel Rivas ou Paola Dominguín. Felicitar sobre todo a la gente que trabaja cada día con estas personas que sin duda tienen un mérito extraordinario. A Fundación ANADE leva 25 anos traballando pola inserción social e laboral destas persoas a través das artes e da cultura. O obxectivo destes premios: abrirles un campo al que ellos no tenían acceso y para que puedan expresarse. Bueno, así pues una forma de integración excelente y sobre todo que les permite realizarse como personas y visibilizarse pues, ante la sociedad. Os contos premiados recóllense neste libro editado por ANADE, que se pode mercar ata o domingo na Feira do Libro na caseta da libraría Trama. O recadado da venda destinarase a beneficio do labor que desenvolve a Fundación.